documentada de Catoira coincide co comenzo da era xacobea, en fontes escritas dende o século IX, amosando a Illa do Oeste como un lugar estratégico dende o primeiro momento. Isto non quere dicir que Catoira non tivese prehistoria, quedan testemunhas diso. Co nomeamento o 26 de abril de 1524 de Alfonso III de Fonseca como prelado de Toledo, deixa o cargo de arcebispo de Santiago, ocupándoo Juan Pardo Tavera dende o 12 de outubro. O 26 de decembro de 1525, Tavera reclámalle a Fonseca 10 millóns de maravedís como indemnización polos danos sufridos nos castelos e casas pertenecentes á Mitra compostelá. Durante os gobernos de Alfonso II de Fonseca e do propio Alfonso III, estes danos eran froito das revoltas irmandiñas e dos enfrentamentos de Alfonso II cos seus inimigos señoriais e a posterior negligencia de ambos os dous Fonseca no arranxo do Danai. O 28 de xaneiro do ano 1534, o arcebispo Fonseca reafírmase na súa posición inicial, pero acepta facer o pago de 200.000 maravedís. Este pago non se realiza, xa que Fonseca morre o 4 de febreiro de ese ano, sendo Juan Tavera presentado para ocupar a vacante que deixa Fonseca na sé de Toledo, polo que o pago esvaécense definitivamente. O derrumbamento das Torres do Oeste no século XV, repetidamente citadas no litixio, nace no ano 1526-27, aportando información vaga e contradictoria do estado das torres, e algún que outro pormenor, como a denominación a unha delas como Torre de Lugo, dando identidade de varios alcaides e algúns dos moradores, así como noticias relacionadas coa vigilancia e imposto de pasaxe aplicada á barca, segundo as súas mercadorías, notificando incluso que dende antes de Alfonso III existía nese lugar algún tipo de construción para a defensa e vigilancia do río. No tocante á fortificación medieval, as fontes principais, o cronicón iriense e a historia compostelana, unha consolidando a lenda xacobea e outra ensalzando o papel da Mitra compostelá e do bispo Semíramis. Subliñan a función das torres como defensa de Iria contra os pagáns normandos. Puídose constatar que a importancia e extensión desta obra medieval case fixera desaparecer a totalidade do asentamento castrense anterior. Os restos máis antigos deste asentamento limítanse a residuos conservados baixo algún pavimento ou en cavidades das rochas estando revoltas entre os escombros. A primeira mención explícita atópase nun documento datado o 29 de outubro de 1024, por medio do cal o rei Alfonso V firma a doación da ínsula Oneste, coa cidadela que ali fixera construir para a defensa de Santiago, a Vistuario, bispo de Illa. O licenciado Molina, na obra Descripción del Reino de Galicia, escrita a mediados do século XVI, limítase a recordar a grosa cadea que atravesaba o río e a citar o número de torres que se conservaban entón 5 ou 6. Igual de concisas son as referencias na obra do cardeal Jerónimo de Loio, de 1607, mentres o Codes Históricos Anónimo de 1716 inclúe un breve testemunho e directo sobre o estado da fortaleza. Nun cartafollativo, o xeral Simancas fai referencia á breve ocupación por parte do exército dende o punto de vista estratégico para facer fronte á invasión inglesa do ano 1719. Outro testemunho sobre a situación das ruínas no século XVIII procede de viaje a Galicia, do padre Sarmiento, ano 1745. Naquel entón, o estado de conservación era moi similar ao actual. No século XX, a nova documentación encontrada e manexada do preito Tavera Fonseca e a realización de escavacións proporcionan un coñecemento moito máis real do monumento, o tempo que cambian as perspectivas dos estudos históricos. Ao longo de case medio século realízanse sucesivas campañas oficiais de intervención arqueolóxica e patrimonial. Na maior parte, a falta de informes e memorias non só invalida os seus resultados, senón que tamén nos priva definitivamente de datos irrecuperables. No referente ás restauracións arquitectónicas,
Compre dicir que o emprego de materiais orixinais e a falta dunha sinalización, así como o paso do tempo, fai que resulte case imposible distinguir con certeza os restos conservados inicialmente dos elementos engadidos. Na intervención de 1989, centrada no recoñecemento das secuencias estratigráficas, permitiu ordenala e contextualizar as construcións. Así, púidose comprobar que a importancia e extensión da obra medieval case fixera desaparecer a totalidade do asentamento anterior. Nas secuencias estratigráficas puideron distinguirse ata 6 niveles ben diferenciados. Tamén apareceron pilastras de granito para soster unha estrutura de madeira sobre a auga reempregadas na obra medieval, pequenos útiles e obxectos decorativos de pedra. Un primeiro grupo composto por varias pezas pulidas e encadrables culturalmente nas tradicións neolíticas e, entre elas, destacan unha hacha de pedra moi dura e un posible cicel tamén de pedra. Durante a campaña de 1970 tamén apareceu un hacha, mentres na campaña de 1989 aparecen dúas arras que deberon ser reempregadas como material de construción. Ambas as dúas encontradas no medio de derrumbamentos da edificación medieval. Unha fragmentada conserva só a parte superior, cun peso de 49 gramos, e outra de 25 gramos. No século XIX había en Santa Baia 5 muiños de vento e un de auga. Destes muiños de vento, 3 situados no Monte da Cabreira, ainda moeron durante os primeiros anos do século XX. Pertenecían a Vicente Conde, a Xesús de María Benita, outro Eduardo que logo pasou a casa de Manuel, coñecida por Peregrina de Eduardo, e o de Modesto, no alto do Monte da Cabana. O antigo Cine Rañó, inaugurado o 20 de marzo de 1957, hoxe en estado ruinoso, e a Sá de Festas foron centro de reunión e recreo da xuventude da época. A Sá de Festas tivo alugada moitos anos Casa Emilio, onde celebraba banquetes e bodas. Hoxe atópase en case total abandono. Casa Emilio, que empezou antes de 1900 como tenda de comestibles e taberna, pecha en novembro de 2019 e pon fin así a unha longa historia de bo comer en Catoira. naše zpívání, za